Os doces de entroido non poden faltar na mesa nestes días, máis hai quen decide mercalos ou quen prefire meter as mans na masa. As pastelerías da zona prepararonse en descanso doces de entroido durante estas xornadas. Filloas, torrijas, rosquillas, orellas, hai para todos os gustos. Sen embargo, son doces que levan moito tempo de elaboración. Sobre todo as rosquillas, as, o sea, as, orellas, que leva a unha elaboración máis, máis complicada ca, ca a propia rosquilla aínda que sempre paga a pena, aínda que na pastelería é Sushi este ano máis. Este ano foi un éxito. O que achacan a súa elaboración artesanal e cuidadosa. Polo sabor, a, sabes, o tema de que é da casa, de, de calidad, é distinto. É distinto no super, a que é elaborada por nós da casa, ca fariña nosa, con todo, ca masa... E ainda que moitos pasaronse a opción máis cómoda de mercar os doces, hai quen segue facendoos na casa ao seu gusto e fan de todo as filloas, as orellas, os melindros, roscas, orellas... Mais os doces levan tempo e non somente depende da de elaboración. Según as encargas que teñas dos netos, dos fillos, igual te levas máis. Se si non dis que non, non faz nada, listo. Sen embargo, prefiren facelo na casa. Comprar nunca as compro, se non as fajo non as compro. As tenías empanadas, eh? mi hijo este método todo do que fajo eu, ou mo traen feito, o... pero que sean dos fillos, e non nada. Porque a pregunta de se si están melloras propias da casa, a resposta é clara. Sí, claro que sí.